fixo referencia a compañeira que me precedeu o Sáhara e eu farei no tamén. Marrocos ocupa ilegalmente o Sáhara. Marrocos machaca brutalmente o povo saharaui. E hai que decirlo, pois sí señor, practica a limpeza étnica no Sáhara. Eu xa sei que a Unión Europea cala, que sorprendente. Pasan estas cousas nas barbas de Europa e a Unión Europea cala. Pero francamente, o que me sorprende absolutamente é o silencio do goberno español. Un goberno español que chega a decir por boca da ministra de Exteriores que a estas alturas non teñen unha posición clara porque non saben exactamente o que pasou nos territorios saharauis ocupados. Nós temos que decir que basta xa non de silencio, de complicidade con un Estado agresor como é Marrocos, de complicidade ca vulneración dos dereitos humanos e, dende logo, repetiremos que o Sáhara ten dereito a autodeterminación e, polo tanto, Sáhara libre, lle pese a quen lle pese. Sáhara libre. Por tanto,